Lorenzo Varela, compañeiros da miña xeración mortos ou asesinados. Tan doce era a xuntanza miña e vosa, de todos nós co mundo. Facíamos un feixe de campos e de estrelas, e o pisar ese chan que latexaba. Sentíamos subir polo sangue un misterio. O noso corpo era o camiño da magia, a escapada pola que viña a lúa. O zume que todos os segredos, a canzón da erva que resucitou. E o mismo verme era unha folla de lira, un mensaxeiro e sagrado alén. Morréchedes, matáronvos, deixáronvos. Quedei aquí, lonxe das vosas sombras. E gardo, como a un morto, no centro do silencio, da sede, da agonía, o día que vos poda levar á sepultura unha cesta de pombas e mazás. Tan doce era a xuntanza miña e vosa, de todos nós co mundo.